Os máis de 3.800.000 euros de orzamento que manexará a Lousame no vindeiro exercicio constitúen unha lixeira suba do 0,82% con respecto ás actuais contas. Destaca o importante esforzo inversor en servizos sociais, os que se destinará un 23%, preto de 900.000 euros. Tamén compre sinalar as partidas dedicadas a infraestructuras con actuacións como a mellora do acceso á Escavia, a pavimentación do viario no núcleo de Vilar, a pavimentación de acceso a Belendo e do camiño Barreira-Guiende, a mellora dos accesos a Cerquides e as melloras nos camiños do cruce do Peital a Fruíme, de Quintáns a Horta Cairo e de Campo Redondo a Fontefría. Inclúense ademais outras obras relativas a servizos básicos, entre as que destacan a mellora na captación e abastecemento de auga ao lugar da Silva, a segunda fase da renovación de luminarias en todo o municipio, o condicionamento da pista polideportiva de Vilacova, arranxo das cubertas dos lavadoiros de Merelle e a Barreira e a expropiación dos terreos para o sendeiro Ponte a Belendo Caraveiras. Recóllense tamén incrementos do equipamento no punto de atención á infancia e no centro de día, así como a sustitución do alumeado no propio centro de día e na Casa da Cultura. Con respecto á situación financeira do Concello, a alcaldesa apuntou que Lousame presenta un aforro neto positivo de máis de 102.000 euros. A intención é seguir nesta liña de contención do gasto e de axilizar a tramitación de facturas para manter o período medio de cobro por debaixo dos 30 días. Teresa Villaverde indicou ademais que as contas para 2021 presentan un superávit de máis de 28.000 euros.